preséntanse cunha expectativa de que sexamos quen de acadar un resultado que nos permita gobernar, facer un goberno que é o que está desexando a ciudadanía. A ciudadanía non entende que levemos tanto tempo con esta ingobernabilidade, porque iso ten unha repercusión moi negativa en todo. Eu estou pensando en familias que están pendientes dos presupostos do Estado. Por exemplo, penso en familiares de enfermos mentais, por exemplo, que hai pendientes moitas subvencións pendientes de ejecucións presupostarias que non se poden realizar porque non temos o presuposto. Eu desexo que cheguemos a unha situación donde se solvente esta situación por o ben das familias, que é algo que debemos de preservar os que estamos en política, por o ben das persoas, que é o fin último que temos os que estamos para gobernar, está en favor da ciudadanía.